Bos días. Onte falaba con unha concelleira sobre a necesidade ou non de explicarlle á veciñanza como se desenvolven algúns procesos dun concello, non? Pois, por exemplo, non sei, agora que Santiago en moitos sitios se pode mellor conceder dar a concesión da auga, que modelo é o máis axeitado, non? Pois si dar unha concesión ou si facela pública e xestionala desde o concello. Eu explicáballe por que cría que era necesario que eso se explicara ben e que os políticos teñen non só a obriga, que eso xa é evidente, senón que ademais teñen que ter a intención, teñen que decatarse de que é necesario que expliquen como van as cousas. E poñíalle o seguinte exemplo: si nun concello calqueira unha persoa cae, ou unha familia é declarada polos servizos sociais vulnerable, algo que nos pode pasar a todos en calquera momento. Si esa familia é declarada vulnerable, o Concello simplemente fai unha pequena xestión, o comunica e, por exemplo, a esa familia non lle van a cortar a auga. Non hai ningún problema, o Concello simplemente ten que facer unha mínima xestión interna e deixar, decir, esa familia, aínda que non teña recursos, non vai a ter problemas coa auga. Pero esa mesma familia, si o Concello quere que se lle manteña o suministro eléctrico, por exemplo, ten que pedir permiso á compañía. É dicir, ten que darlle unha comunicación, falar con eles e dicirlle: "Olle, solicitamos que esta familia non teña, é dicir, non sufra cortes de suministro eléctrico porque está declarada como unha vulnerabilidade". Pero vai depender da compañía. É dicir, o lóxico é que o acepte e o faga, pero vai depender da compañía. Coa pandemia e cos problemas que trouxo a pandemia económicos en boa parte, o Goberno central emitiu unha serie de decretos, algúns deles mantéñense, que son os que impiden que se corten os suministros básicos. Pero unha declaración que ven desde, é dicir, o Goberno central por unha situación moi concreta. Pero hasta ese momento que había esa situación e que había esa orde, pois o tema ia así, é dicir, a auga non hai ningún problema, xa mantemos, pero o suministro eléctrico non. Eso é importante explicalo, porque despois cando un vai a unha manifestación, ou cando un vai a votar, ou cando un fala das eléctricas de que gañan un montón de cartos, ten que saber por que esa situación é así, por que se chegou así, ou debería de saber que eso sucede e que estamos en mans deles. É dicir, que se en un momento dado, por moito que o Concello pida, se retrasa el papeleo, lo que yo te diga, ao final esa familia vulnerable pode quedar sin suministro eléctrico, pode quedar sin gas, é dicir, pode quedar sin calefacción, etcétera, etcétera, etcétera. Ese é o primeiro que quería dicir, é dicir, creo que sí, ten que explicar e moito como funciona a administración pública, por complexo que poda parecer. En segundo lugar, hoxe, lín nunha portada, non lín, en realidad chamoume a atención unha portada nun xornal que por un lado tiña unha publicación de YouTube para explicar unha cousa e por outro lado poñía unha fotografía que decía a fotografía que se viralizou en redes e que moitos etcétera. É dicir, as dúas principais novas dese xornal eran un canal de YouTube que non era o seu e unha fotografía viralizada en redes noutra conta que tampouco era súa. Claro, cando eu empecé hai moitísimos anos, maiormente a información viña ou ben por teletipos, é dicir, polas axencias de información, EFE, Europa Press, fora, ou ben polos contactos que tiñas, é dicir, polo que chegaba pola porta, en certo modo, non? Polo que sabías do teu entorno. Así era como chegaba a información e moitas veces, pois chamando amigos. Oye, se non hai nada que contar, chamabas a un concello, falabas con alguén que coñecías, tes algo que dicir, pasou algo na última semana ou nos últimos 15 días, temos algo por aí. Así era como se facía a información. Agora, entre a precariedade, é dicir, que os xornais, os medios de comunicación en canto a publicidade o están pasando mal, ou polo menos están nun momento moi duro, por distintas razóns, entonces evidentemente teñen menos xornalistas, a premura, esa
que está por ver, esa necesidade de estar sempre ao día, creo que non é tanto así, é dicir, non se necesita publicar unha nova no momento no que sai, eso é mentira. E entre esas cousas todas, o que pasa é que ao final a información que se dá pois é bastante tosca, é moi básica, só busca o clic. E máis, non se contrasta moitas veces e non se fai información propia. Sobre todo no local non se fai información propia. Si cae, si de casualidade alguén chama, si alguén te cruzas con alguén pola rúa e che conta, pois efectivamente sí. Pero si non, non. E ademais, si unha nova que está na portada do xornal está xerando visitas, é capaz de estar aí 4 días, 5 días, e iso é un problema. É dicir, un xornal que se prece ten que, digamos que, actualizarse absolutamente todos os días, non? Entonces, ese é outro dos problemas que temos hoxe en día. Por onde chega a información? Porque esa información que chega aos xornais, é dicir, polas redes sociais, en moitos casos, é unha información que non é directa. Dicir, o que publica alguén nunha rede social, cando sai no periódico xa pasou por un filtro, que é o que o publica, ou incluso máis. Un concello, digamos que fai algo, alguén o ve, o publica nunha rede social, e unha vez publicado nunha rede social, o xornal o ve, e o xornal, unha radio, unha televisión, da igual. O ve e con eso fai unha nova. Claro, o directo é o concello, pero xa pasou por un filtro que é quen o publicou nas redes sociais, porque moitas veces é así, non se vai a consultar o concello pola premura e simplemente replícase o que hai nas redes sociais. Así que esa sería a segunda parte. A que nos leva isto? Bueno, pois isto nos leva a que, ademais de todo isto, o perfil cambiou moitísimo. O perfil da persoa que se informa cambiou moitísimo. Hai 10, hai 15 anos, unha persoa da miña idade, bueno, pois o mellor tiña, non se consideraba que fora unha persoa que se pudera informar tanto como alguén máis xoven. Alguén de 60 anos, hai 10, hai 15 anos, bueno, era unha persoa que xa, digamos que estaba entrando na parte da terceira idade, na segunda parte do partido, como di un amigo mío, miño, non? A segunda parte do partido. Hoxe non sucede así, hoxe unha persoa de 65, de 70 anos pode manexarse tranquilamente co teléfono, coas redes sociais, pode ver un montón de información e de procesala, porque non teñamos a demografía. Evolucionamos dun xeito no que as redes sociais fan parte do noso, o internet é parte da nosa vida diaria e as persoas maiores tamén saben manexarse, saben mandar mensaxes, saben, non todos, pero unha maioría importante co cal, moito cuidado con ese tópico que foi quedando de que os maiores, non é verdade. Hoxe, insisto, unha persoa de 70 anos pode manexarse perfectamente, pode estar máis informada se ten un pouco de interés e pode saber máis que o mellor un rapaz máis xoven que non ve as cousas do mesmo xeito ou non ve nas redes as mesmas cousas que a persoa maior, porque os intereses son distintos. A que quero chegar? Quero chegar que fan falta dúas cousas. Por unha parte, a pedagogía, o que dicía ao principio. É necesario que desde a parte política, porque as administracións teñen bastante con facer o que teñen que facer, os concellos teñen bastante con facer o que teñen que facer, pero os políticos deben de explicar que é o que fan e como o fan. É dicir, todos os procesos dunha administración pública teñen que explicarse, porque despois pasa o que pasa, é dicir, chega a oposición, di que hai unha execución moi baixa nun concello, e claro, o mellor para sacar a licitación calquera contrato, todo o proceso previo pode levar 3, 4, 5 meses, entre que pides os informes, entre que xos dan, é dicir, hai que explicar para saber e ter unha opinión sobre o que sucede. A pedagogía, fundamental. Quen a ten que facer? Para min, os políticos, porque son os que están aí. Os de un lado, os do outro, é dicir, todos en xeral teñen que explicar o que fan, teñen que explicalo non como se fóramos rapaces, como adultos. Por outro lado, nós mesmos temos que ter unha intención de informarnos e temos que ter un espírito crítico con todo o que vemos cada día. Cando vemos unha nova, temos que saber, bueno, que se esa nova de onde ven, temos que saber se estamos de acordo ou non, se está ben contado ou non, se é verdade ou non, porque mellor coñecemos a alguén cerca, non? E poño un exemplo moi claro.
non hai tanto, segue sucedendo. Hai bastantes descerebrados que pensan que as vacunas son malas, non vou a vacunar os meus fillos. Vacunas, vacunas. Bueno, pregúntalle á túa enfermeira de confianza ou ao teu médico de primaria, porque ao mellor levas con teu médico, non sei, 30 anos, estás contendo con el e o coñeces e sabes que é un tipo que che conta as cousas de verdade como son, pois pregúntalle a el sobre eso. Si tes dúbidas, si escoitaches un destes descerebrados falar, pois pregúntalle a el. Entonces, temos a capacidade de informarnos e de informarnos de moitos xeitos. O que temos que ter é a intención de facelo e de querer facelo. Por que? Pois porque, como dicía ao principio, cando chegue o momento de votar, cando chegue o momento de ir a unha manifestación, cando chegue o momento de protestar por algunha cousa, que xa vai sendo hora de que volvamos a protestar e a facer revolución, cando cheguen eses momentos, temos que estar informados. Non podemos facelo porque o fan outros. Temos que deixar de permitir que nos digan supostamente alguén que está máis informado o que temos que pensar ou o que temos que facer. Porque hai moito tempo xa que a sociedade está tanto ou máis informada que os políticos, pero bastante máis informada en moitos casos e igual en outros moitos. Porque a sociedade mellorou, a xente está máis educada, digamos, e os políticos tamén hai que recoñecer que baixaron o nivel e moito. Co cal empatamos. Xa non pode vir un político a darlle leccións a ninguén, por regra xeral. Hai algúns honrosas excepcións, pero por regla xeral non pode vir a darnos ningún tipo de lección. Co cal, temos a obriga de informarnos e temos a obriga de que cando vayamos a votar, a protestar, ao que sexa, ir polo menos sabendo por que imos. Non porque nos digan que temos que ir, sino saber que imos porque queremos e porque o meditamos.